enfada por aí. Monse. Hola, Monsiña. O meu quedou aí unha cara colgada, unha cara de felicidade, menos mal. Sí, aí quedou colgado, pero sí, ese é o meu compañeiro. Manda chei unha chea de... Este quedou unha maravilla, dice Mercé. Pero Mercé é da casa, e os da casa que che van dicir? Hai algunha pregunta aí? Porque desde aquí non miro. Non, non? Non. Me dicen que invitar a esta persona ao vídeo en directo, non podemos facer máis. Estamos aquí dous mañosos, pero o vídeo vai quedar grabado tanto no meu canal como no Lidia. Claro. Ademais, durante o tempo que estuvemos aquí, estuvo aquí unha compañeira grabándonos. E este tamén vai ir no meu canal, porque eu pensaba facer unha entrevista, oye, como te llamas, quantos anos tienes, si eres non sei que, pero despois do que nos contou, porque un non pode cantar nunha entrevista, entón metemos isto, Iria Medrano 1, Iria Medrano 2, para que o disfrute, non? Queren que cantes algo máis. Esa, que ademais a que lle gusta a todos. O somos outra vez, repetimos. Ou outra. Como é? Cantamos Fíos de Prata. Algo máis do novo, dice. Algo máis do novo. Pero son dúas personas distintas. Unha dice que era algo... Algo do bello, algo do novo. Algo máis do novo. Do novo. A ver, algo máis do novo. Un así que eu... O novo ainda non o teño moi ensaiado, non me vayades pensar. Ainda non está grabado. Eles teñen non entender. Sí. Bueno, vai un poema. Este poema a min gustame moito tamén. E di así: e se puidésemos vivir como nacendo a cada momento, como se cada respiración fose sempre o primeiro alento, sentindo o calor do lume no peito, sentindo a agua fluindo dentro, sentindo o aire como alimento. E se puidésemos vivir como nacendo a cada momento. Ese poema fala diso, non? De non esquecernos que é unha sorte estar vivos, que temos moita sorte de estar vivas e vivos. E dar as gracias, despertar a mañá. Sí. Verdad? Sí. Que bonito de despertar a mañá. Pois é verdad. A ver se me lembro desta, da melodía. Poesía chámase. Son o verso que se crea na escritura dun poema que será libre co tempo. Son a letra que acubilla esa palabra e que sabe amar amor a lume lento. Non quixera haber forzado ese sorriso que che nace cando vives nese intento de querer ser un poema xeneroso que brilase como as estrelas do ceo. A forza de abrir peito ao silencio, seremos quen queremos ser no intento e caeremos se callar nesa fogueira, mais seremos como sempre todo eterno. Sabes que nos están escoitando desde San Luis en Argentina? Carai. Sí, Carai. porque agora os podo mirar, antes estaba a sorto. Entonces, Ana Rosa nos dice, bueno, dice que tes unha voz fermosísima. Moitas gracias. Que dice, de hecho, vivimos y nacemos en cada momento. Sí. Ten un programa de radio, en Radio San Luis, creo. E un día me entrevistou a mí. Eu a contarlle cousas da nosa Galicia. Que pensarían aqueles americanos de as nosas tradicións? O normal. Que pensarán de fora cando nos falamos destes seres, desta magia, do bosque, de fadas, de trasnos? Pensarán que somos indígenas. Non, pensarán, esta xente é unha película de terror, con tanta bichería ao lado, verdad? Sí.
Ai, E pues, tanta riqueza patrimonial. Salud Galicia mágica. E aí hai en José Antonio Lorenzo que nos dice que é unha pena que non poida entender todo o que estamos hablando. Pero José Antonio ou Antonio Lorenzo disfruta de lo que escuchastes, y si necesitas alguna aclaración me llamas y yo te lo cuento en castellano, ¿no? Lógicamente, pues aquí nos salía en gallego porque, bueno, en nuestro país, pues hay sentimientos que parece que salen más de dentro que cuando se expresan la lengua de tal. Y decía, y perdonad, ahí hay un montón de gente, invita, no sé qué, al canal, esto queda ahí guardado. Aí queda grabado. E moitísimas gracias por aguantarnos. Moitas gracias. E gracias a ti, porque hoxe me sentí unha persona importante. Disfrutar unha persona da que admiras. Un abrazo. Gracias. Grazas.